Hoxe en Galegos no Mundo visitamos unha cidade que non chega aos 600.000 habitantes e aínda así é unha das máis ricas, cosmopolitas e modernas de Alemaña. Máis de 3.000 empresas de todo o mundo teñen a súa sede europea aquí, en Düsseldorf, e hai máis de 12.000 xaponeses vivindo e traballando na cidade. Pero en Düsseldorf non todo é traballo, aquí tamén lles gusta moito a festa, e as súas rúas están cheas de xente todos os días e noites da semana. Algo terá para ser considerada a sexta cidade do mundo con mellor calidade de vida. Esta semana en Galegos no Mundo visitamos Düsseldorf. Unha cousa que me encanta neste país é que cando teñen algo bo, úsano, aproveitano a tope. Non hai a típica mentalidade de son los domingos e tal. Pois este señor está cocinando unha cousa que se chama as boliñas do amor. Boliñas do amor? Sí. Lockbox. En Alemania non teñen un salario mínimo, pero como hai pouco paro, saben que se non che van a pagar unha cantidad decente, ti vas a decir que non, porque igual en unha semana ou dous encontrarás outra cousa. Home, se vimos aí que a Düsseldorf, tomamos unha cerveza negra que é o típico, isto é como se vamos a Galicia e non comemos o pulpo. Pois veña. Para que logo falen dos españoles, os alemáns tamén teñen a marcha Para nos que logo corpos. falen dos galegos tamén. Tamén. Andrea é de Vigo e leva case un ano en Düsseldorf. Aquí está aprendendo alemán e aumentando a súa preparación no campo da música, xa que é cantante de ópera. Quedamos con ela na súa casa, lugar onde acostuma ensayar. Hola, boas. Bos días, Andrea. Que tal? Que tal? Moi ben, adiante, por favor. Eu son do Grove, aunque, bueno, tamén estuve en Vigo, pero o meu corazón está no Grove. Bueno, viñen aquí a Alemania porque me gustaría traballar como cantante de ópera. Viñen a Düsseldorf porque a miña parella encontrou aquí un traballo. E aquí onde vivides, non? En esta casa? Sí, vivimos neste piso, que é como un chalet, porque, como podes ver, temos un xardín aí na parte de atrás. Temos conexos e todo. Sí? Sí. Este barrio é moi tranquilo. Ao principio non quería vivir nun sitio tan alonxado, pero agora a verdade é que non o cambiaría, Bueno, pois agora vos vou ensinar o sitio onde eu ensaio. É unha habitación, bueno, pequeniña, pero eu sempre quixen ter o meu espacio para poder cantar, para poder, bueno, estudiar alemán. E logo para mí era moi importante tamén ter unha mesa aquí, donde dibuixo para estudiar canto. Como onde dibuxas para estudiar canto? Non dibuixo cadros, ese cho digo agora, non é un cadro, un Picasso, non. Simplemente son garabatos, e a idea é que o canto non sexa só un traballo intelectual, sino que tamén poñas de acordo as articulacións e o corpo para expresar algo, non? Para expresar a música. E se vos fixades, eu con isto abro todo o corpo, abro as costillas, que é o que necesito para cantar. Fixo por aí unha fotiña pequeniña. Sí, esta é a miña aldea. Sí? Esta é Reboredo, é como unha pequena ventana onde eu miro cada vez que teño esa morriña galega. Podo ver aí o mar, o meu xardín, onde eu pasei pois toda a miña infancia. Non sei, encanta meter esta fotiño aquí porque transmíteme moito. Ai, bueno, e se mo permitides, teño unha sorpresiña para vos. Ah, sí? Sí. A ver. Que fixen onte pola noite coa axuda do meu mozo, que xa o estou engaleguizando. E fixen unha empanada galega. Bueno. É de atún, porque aquí non se pode comprar moita outra cousa, pero salen moi boas, a verdade. Mira, é unha maneira de non ter tanta morriña, non? A ver que tal. A ver, isto que tal está. Está boa? Está boa, A ver, teño que probala eu para creermo, A ver. Está moi boa, a masa moi finiña. Bueno, non está mal. Pódese mellorar. E que é isto, Andrea? Pois mira, este é un parque que está preto da nosa casa, que se chama Zoo Park,
e é un parque onde eu veño moito a correr. Se vos fixades, despois hai moitísima xente que ven a correr e vai coa bicicleta. E, mira, ademais lle dou de comer os patos que xa veñen pensando que hai comida. Que non hai, que mira, xa veñen todos, Como escoiten a bolsa, bueno, póñense como locos. Esta é a miña afición preferida agora, fago moito. Ai, mira, ai, pobre, pero que non. Pero te dices, o que lle fixeron? Digo, chabela, veño, pero me da medo, Ai, pero que me gusta esa adrenalina que supón darlle de comer os patos. Chun, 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 non. Este é o momento cando eu botaría a correr, sabes? Cando vexo que me empezan a acosar, e cando digo, bueno, xa se acabou, vale, xa. Eso é como miña abuela decía, pasa pa lá, yo decía así as vacas, non? Mira, mira, ai! Pero que fixistes coa bolsa? É que me atacou, bueno, non me atacou. Me colleu a bolsa e me pegou un susto. Ala, xa está, xa non hai máis. Acabouse. Bueno, pois agora, se vos parece, imos a ir ata o centro, ata Altstadt. Moi ben. Imos. Onde estamos agora, Andrea? Bueno, pois agora estamos no mercado de Karlsplatz, é un mercado moi típico de aquí de Düsseldorf, onde se poden comprar flores, incluso peixe, hai moito produto biolóxico. Sí. Non é máis barato que en España, é máis ou menos igual. Nos compramos no supermercado, facemos a comida na casa. E, por exemplo, esta fruta que dan ganas de comerse xa. As moras, que as moras as collan na miña aldea sempre, ves aí tan postiñas, non? Pois mira, agora vamos a pedir un panecillo con peixe. Isto o descubrín aquí en Alemania e a verdad que a min o pan me encanta e o peixe tamén, entonces, pues, ya, dice esa, ya. Ya se ven o alemán xa, ¿Estás? Bueno, para pedir un bocadillo calqueira sabe, non é moi difícil. E as sopas tamén lles dan, non? Sí, aquí se leva moitísimo, das cremas de verduras, as sopas de peixe, sopa de tomate... Se leva moito, porque o quentiño sempre entra ben, sabes? Porque o clima aquí, sabes que é un pouco gris, co cal Galicia non a boto de menos. Salud. With bad breath and a really good tan. In Girls Again, and I remembered how to laugh and never, ever forgot it again. Bueno, pois agora mesmo estamos na plaza do Xuntamento de Düsseldorf. Aló, Marc, que tal? Bueno, pois este é Marc, este é meu mozo. Hola, que tal, Marc? Buenas tardes. Buenas tardes. Que, español? Español, Catalán, de Barcelona. De Barcelona. Eu levo 10 meses, el... Yo año y medio, ya más de año y medio. Ah, o sea, que viñeches primeiro... Sí. Entendes o galego? Sí, sí, entendo, no hay problema. Un catalán entendendo o galego, aí está. Hablo un pouco, ¿no? Tamén falas galego? Un pouco. Ay, que ben. Bueno, pues aquí en la pantalla esta se muestran los años, los días, las horas y los minutos que el ayuntamiento lleva con superávit. Están ben orgullosos de eso, Sí, sí, hombre, yo creo que para ponerlo aquí tienen que estar orgullosos de ellos. Sí, xa dicen, que os de Düsseldorf son así un poquinho... Sí, tiradiños. Son como os cataláns, sí. Bueno, pois agora vamos a ir por unha calle moi famosa aquí en Düsseldorf que lle chaman a barra máis larga do mundo e ir a saber por qué. Andrea, entón que ten de especial esta rúa? Pois esta rúa ten de especial que lle chaman a barra máis longa do mundo porque son moitísimas mesas concentradas nun espacio e parecen unha soa barra. Xente, pois bebe cerveza, sobre todo cerveza. Fai moitas despedidas de solteiro, hai moito ambiente, sobre todo pola noite. Hai moita festa en Düsseldorf, non? Para ser unha cidade alemana. Moita festa, ademais é unha festa... Rachada. Sí, que non se privan de nada os alemáns, Aquí nesta zona solamente comen e beben, moi alemán. Pois mira, no medio deste barullo, aquí temos unha pequena librería que está dedicada a un poeta moi importante de aquí de Düsseldorf, que se chama Johannes Heinrich Heine, e aquí podemos ver obras de teatro en alemán, incluso. É moi curioso ver como pasas do barullo aquí que te encontras con esta librería que é unha atracción turística. Andrea, canto tempo tedes pensado quedar por aquí? Pois eu penso que uns aniños máis, ben, quedaremos por aquí, non? Sí? Sí. Nos
años más seguro. Sí, ahora que estamos aquí hai que disfrutar da experiencia, falar ben alemán, agora que empezamos, acabamos, a volver sempre hai tempo, non? Bueno, quero dar ricos a miña familia, bueno, que boto moito de menos Galicia e que estou moi ben, como podedes ver, que non vos preocupedes. Moi ben, pois veña, ata sempre. Hasta logo, chao. Xavier ten 42 anos e entre Alemanha e Austria leva case 16 fora de Galicia. En Düsseldorf, concretamente, leva vivindo 11 anos. Aquí traballa para unha multinacional electrónica xaponesa e con el veremos o seu barrio e o Classic Remix, un museo de coches clásicos. Buenas tardes, Xavier. Hola, buenas tardes, ¿qué tal estamos? Chame Xavier Fernández, levo xa 11 anos en Düsseldorf, 16 en Alemania e Austria e, bueno, vivo aquí e son account manager ou comercial de ventas para Europa, de automoción. Que vives por esta zona? Vivo aquí neste edificio no último piso. Bueno, entón, o teu barrio este, non? Sí, este é o barrio de Bilk, é unha das zonas máis bonitas da cidade e aquí é un exemplo moi claro onde vedes, por exemplo, como quedou a cidade despois da guerra. Destruíron varios edificios, entón quedan algúns antigos, como por exemplo este de aquí á esquerda, e ao lado, cando vedes edificios con fachadas modernas, é porque os reconstruíron nos anos 60 a toda a presa, despois da guerra. Bueno, pues nada, agora chegaron os derradeiros anos moitos galegos e españoles aquí e estas son, por exemplo, das amigas miñas de Vigo tamén, casualmente, María e Antía. E que tal, tamén vivido aquí? Pois sí, agora levamos, bueno, eu levo un ano e 4 meses aquí, e nada, traballando e vivindo unha experiencia. Contentas? Sí, contentas. E ti? Tamén levo xa case 2 anos vivindo aquí, bueno, pues buscando traballo, buscándonos un pouco a vida, porque pues está un pouco complicada a situación en España, e ben, contenta, a verdade. Sí, é unha aventura toda. Que tal Düsseldorf en concreto? Isto é Andalucía de Alemania. Os alemanes de aquí son moi enrollados, enseguida te dan un número de teléfono, convidante a casa, son moi dicharacheros. Logo a cousa super típica é que en moitos bares e restaurantes a xente sentas en bancos, non coñeces a peña que está aí sentada e sentas con eles e comeces a falar con eles, que é alucinante. Aquí Eso non o facemos nin en España. No restaurante é moi típico sentarte con alguén que non biches na vida e comezar a falar con el, e compartir mesa con el. E incluso pode estar 3-4 parellas ou máis que non vos coñecedes de nada. E enseguida, eu coñezo xente agora que somos amigos e que os coñecían así. Pois ben, nos despedimos delas, entón. Vale. Bueno, un saludo para toda a familia e amigos, por favor. Sí, igualmente a todos. Unha das cousas que máis me chamou a atención cando cheguei a Alemania foi que moitas casas teñen un baño común para todo o edificio e entón, tiña na planta abaixo un váter ou unha ducha onde viña toda a xente a lavarse ou a facer as súas historias. Sí, por exemplo, hai, igual que en Vigo, na rúa El Doallen, hai uns baños públicos tamén onde a xente iba a lavarse antigamente. Isto era tamén antigamente un baño público onde a xente que non tiña na casa posibilidades se lavaba aquí. Viñan aquí a... Sí, e agora hoxe en día é a piscina dun colexo. Un dos medios de transporte favoritos aquí en Alemania son as bicis, como por exemplo esta bici holandesa, son alucinantes porque teñen as adaptadas para poder levar os críos, a compra diante, detrás, están super montados. E vedes combinacións alucinantes. E na que parece increíble, en Alemania tamén chorizan bicis, e sabedes que a esta lle puseron 3 candados. Aquí as bicis costan mínimo uns 350-500 euros para topar unha mediana. E logo de aí para arriba, hacia os 1000 euros é o normal. Aquí as bicis son carísimas. Bueno, agora vos trouxe un dos meus sitios favoritos, que é o Classic Remix, e ides alucinar. A ver. Xa veredes. Bueno, e este é o Classic Remix. Como os prometín, é un sitio onde, moita xente en Alemania non ten parking onde aparcar o coche, entón traeno aquí, apárcano, deixanos reparar, alúganos, véndenos, cómpranos como ese que está en venta, e algúns, a verdade, que non son moi caros. Unha cousa que me encanta neste país é que, cando teñen algo bo, úsano, aproveitano a tope, non hai a típica mentalidade de só os domingos e tal.
Como vos podedes imaginar, en Alemania o coche é un símbolo de status moi importante. Tiñan compañeros de noutros chollos onde a xente se cada comía durante toda a semana casi espaguetis e cosas así para poder aforrar e logo mercar un bo Audi ou un bo Mercedes, encántalles. O coche é moi importante neste país. Bueno, aquí podese ver moi ben que isto era un intercambiador de trens, non? Con forma de vieira, entón vedes os números. Aí en baixo había unha vía, que agora está parcialmente coberto por cristal, e xiraban, segundo onde lle interesara, metían o tren por un sitio ou por outro. Coñezo outro edificio como este no sur da cidade, pero xa vos digo que agora mesmo hai tanta especulación mobiliaria que eso están reformando para facer pisos. Están facendo barrios enteros, un deles, por exemplo, no novo barrio Vodafone para 40.000 persoas. Bueno, pois agora vou vos mostrar a miña casa, por fin. Benvidos, vivo nun cuarto piso sen ascensor, porque aquí en Alemania a xente gustalle moito aforrar e moita xente non quere ter ascensor porque significa pagar máis de comunidade. Para que logo a miña muller se queixe de subir a Gran Vía en Vigo. Bueno, imos entrar na miña casa. Esta é a miña muller, Judith Paul. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal tú? Muy bien. Hola. Sí. Aquí con unos amigos. Sí. Bien. Hola. Bueno, esta é a miña muller, Judith Paul. ¿Qué tal? Hola, ¿qué tal? Sí, encantada. Xa Vicos como os galegos, Sí. Sí. No, gallega no hablo. Sí. ¿A qué se dedica ela? Soy decoradora y trabajo con clientes privados y decoro las casas. E, bueno, tamén a familia dela, o pai de Judith era portavoz de prensa dunha cadena de grandes almacéns estilo Corte Inglés que tiña sede en Düsseldorf e tamén coñecía a Günter Grass, que era o premio Nobel de Literatura alemán, ¿no? E lle dedicou este a ela, que é do tambor de hojalata, ¿no? Esta es la cocina. Sí. Y donde Xavi cocina con mucho gusto el pescado. Nos encanta el pescado del marisco, sí, no solemos comer carne. E, bueno, isto é típico aquí en Alemania, é super importante, a xente lle dá moito valor ao balcón, ainda que para min non ten tanto porque chove moito. Sí, por mí es muy importante de tener un pequeño balconito, sí. Sí. Entonces, Judith, ¿conoce Galicia? Sí, conozco Galicia, sí. Y me gusta muchísimo Galicia. Me gusta mucho la gente, porque tienen, por mí, la gente tiene el corazón en la mano. Sí, son muy caliente y... el pulpito. Sí, el pulpo también, me gusta mucho. Sí, sí. Y bueno, yo siempre me está diciendo, cuando nos mudamos a vivir a Galicia. Sí, me gustaría mucho. ¿Sí? Sí, un día sí. Una palabra en galego despedida. Pequeños, sí, muchos pequeños. Sí. Mira que riquiña. Sí. Hasta siempre, muchas gracias por todo. Vale, muchísimas gracias a vos. Gracias. Y nada, saludos a todos y hasta la próxima, ¿vale? Veña, sí. Veña, abur. Riquiños. Gracias. Chao. Bernardo de Xinzo eleva máis de 30 anos en Düsseldorf traballando de cociñeiro. Como bo coñecedor da cidade, quedamos con el para que nos amose o Konigsalle, un dos bulevares máis famosos de Alemanha que os habitantes de Düsseldorf coñecen popularmente como Co. Bos días, Bernardo. Hombre, paisanos de Galicia por o mundo, benvidos a Düsseldorf. Eu son exactamente dun pueblo pequeniño chamado Abavides, que pertenece a Trasmiras, ao Ayuntamiento de Trasmiras, a 5 kilómetros de Xinzo de Limia. Levamos aquí, pois, como todos, os meus pais eran migrantes, e nós aprendemos dos pais. O oficio que teñen os pais, normalmente, collémoslo nós. Eu collín o de migrante. Estuve 2 anos en Frankfurt, depois fomos fazer a milla a España, volvín para aquí, e aquí levamos xa 15 anos, ou así. 15 anos máis ou menos. E a que te dedicas? Bueno, eu son cociñeiro. Empecé, non é que estudiara, pero empecé xa de novo facendo cociña, de 20 anos. E onde estamos agora mesmo? Agora estamos nunha calle Konigsalle, podíamos traducir a Calle do Rei. Calle do Rei é unha das calles que son máis importantes de aquí de Alemania, sobre todo no tema de cariño, porque é bastante cara. É bastante cara para unha xente que non estea no paro, vamos, digamos. Antes chamábanlle tamén a calle dos castiñeiros. Non son as castañas de Galicia, son as castañas daquelas que non se poden comer. Esta rúa hai que vir, pero con un par de tarjetas destas que viñan ben cheas, cargadiñas,
un carriño detrás, pois se non chega a tarjeta, que é bastante caro. Bueno, como vedes, aquí temos a familia completa. A mamá, o papá, o abuelo, os fillos, os netos. Estas cousas, por exemplo, aquí en Alemania, é unha cousa que peles son sagrados. Aquí non lle toques, non lle des unha patada a estos animaliños, porque che poden meter hasta con cárcel, porque teñen... E que os animales protégenos moito, entonces por eso andan por aquí libres. Se fora a lei na nosa terra, igual a un xa estaba na pota, pero aquí, estos son os amos de aquí. E son amables, non teñen medo a xente, se acercas a xente, porque saben que non lle fan nada. Ahora encontrámonos na zona, chamanlle Chado Strasse, Chado Platz, que esta é recién feita. Fai cousa de 3 meses que inauguraron todo isto. É un contraste do vello co novo. Estos edificios son de bastantes arquitectos de nombre, cambiaron as formas, non é aquelo típico reto, van un pouco curvados. E aquí viñeron uns banquiños tamén bastante modernos, como vedes. Bueno, ahora estamos entrando nunha das calles máis importantes da Cidade Bella, que se chama Volksstrasse. E aquí, por exemplo, como vedes, está sempre cheo de xente, almorzan con cerveza xa. E ti vivías por esta zona, non? Eu vivo aquí neste edificio, e ali vivo eu, no tercer piso. Pero entón vives no centro-centro? Vivo no centro-centro porque teño traballo aquí ao lado, entonces, pois, mira, se quero festa, teño festa, se quero traballo, teño traballo ao lado, entonces estamos moi ben. E nas afueras vas a forrar 100 euros, como moito, entonces, para non andar con números de para dos que somos, é aquí mesmo. Se non apetece cerveza, baixo a muller e aquí ao lado temos unha cerveza. Pode baixar hasta casi en calzoncillo, non digamos, pero en pijama, casi. E bebes unha cerveciña. Ou subenche arriba, si que é que vai falta. Chámase e subenche arriba. Non teria de tomar unha cerveciña agora, non? Home, se vimos aquí a Düsseldorf, non tomamos unha cerveza negra que é o típico, isto é como se vamos a Galicia e non comemos o pulpo. Pois veña, a por ela. Vamos a ver, vamos a ver. Galegos do mundo, benvidos a Düsseldorf. Prost! Presidente Tancanás. Bueno, amigos, cos paisaniños de lá de Galicia, estamos aquí na típica cervecería que, como podes ver, é do ano 1838 que está feita. Xa choveu, Xa choveu, nevou, caiu as casas, volveron a levantar. Entón estamos tomando o que é o típico aquí da Alemania, que é a cerveza negra. Veñen os alemáns, por exemplo, fan a ruta, como nós o do viño, pero aquí fan a ruta da cerveza negra. Comen un pica-pica, ou unha salchicha, ou unha cousa, algo típico alemán para aguantar unha cerveza, e aquí dan o recorrido por a Cidade Bella todo o ano. E así quedan tostados? E así quedan como a cerveciña, negros, aí ás 11 da noite só veñen ambulancias xa, e vi, mareado que anda xa a xente. Vamos ir ao metro hasta Kaiserberg. Kaiserberg é un puebliño aquí ao lado de Düsseldorf que é moi bonito, xa veredes. É bastante antigo. Bueno, chegamos ao pueblo de Kaiserberg, que quedei ca miña muller, que vos la vou a presentar, se vos parece ben. Home, nos parece maravilla. Además tamén será moito tempo sin vela e gusta-me ir vela, E aquí vos presento a miña muller, Mercedes. Hola, Mercedes. Hola, ¿qué tal? Muy bien. Tanto gusto. Ti española, entón? Sí. Quero vos enseñar un pouquiño deste pequeno pueblo que é moi mariñeiro, era antes mariñeiro. Pois mira, isto é as ruínas que vos dicía antes, que é a ruína do castillo, que este era dun príncipe que chamaban Barbarossa. Que aquí tiña ido a fortaleza toda, porque desde aquí controlaba o tema do río. Entendes? Aquí había moita mercancía de barcos que entraban os barcos de Holanda, do Lido do Alto, como se ve, desde aí controlaba todos os barcos que pasaban. Entón aquí nós, cando, por exemplo, temos o día libre, acostumbramos a vir eu e a miña muller, vimos por aquí pasear un pouquiño, porque recordan un pouquiño aquelo, sobre todo por o verde, aquelo nosa Galicia. Sie hat so himmelblaue Augen.
und einen purpurroten Mund. Ja, ja, sie ist so wunderbar, die schwarze Bárbara. Bueno, este é un pobliño un poquinho caro tamén, porque a xente rica gustalle tamén un pouco de tranquilidade, como están toda a semana cos aguiteos, estresados, todo eso, gustalle que chega o fin de semana e queren relajarse, entonces... As casas son elegantes, As casas son elegantes, conservan moita fachada, porque aquí os alemás non queren cambiar a fachada, non lle permiten cambiar a fachada. Por dentro entras e as casas son outras, son modernas, son... Por dentro é distinto, por dentro xa é outro mundo. Bueno, e vos como vos coñecestes? Ela estaba en Bonn, e eu tiña un parente lá en Bonn. Entón un día fui ver ao meu primo, e co rollo do primo presentounos, e ali nos enamoramos. A ver, canto tempo? 22 casados 4 de novios. e 4 de novios. Temos máis ou menos a zona conocida, falamos un pouquiño como xixante, e estamos contentos. Non quedaríades aquí ou se poderes voltar a España, voltaríades a España? Nos quedaríamos Yo aquí. quedaría aquí. Sí? Voltar a España... Eu quero ir Cuando para me España. jubile vamos para España. Cuando nos jubilemos, si temos pensado ir para España, ¿vale? Porque nós tamén temos as nosas fillas están en España. Bueno, Bernardo, Mercedes, pues toca despedirse. Eu quería dar un saludiño se se pode. Sí, home, claro porque que sabes sí. que pasa? Que vanse enfadar os meus compañeiros da miña juventud lá no meu pueblo, se non os saludo. Claro que sí. Quería darlle un recuerdo aos meus veciños de ali da Bavides que me estarán vendo, e comarca, nada máis era eso. Moi ben, pues veña, ata sempre. Pues veña, Ada. Chao. Hasta logo, Chao. Adiós. A emigración xaponesa ten unha importancia enorme en Düsseldorf. De feito, aquí é onde se atopa unha das comunidades nipoas máis grandes de Europa, con case 11.000 persoas. Con Iria, unha galega da Coruña, veremos a influencia dos xaponeses en Düsseldorf, pero antes quedamos nun mercado de segunda man. Bos días, Iria. Bos días, benvidos a Düsseldorf. Eu son da Coruña, levo 3 anos en Düsseldorf, estou traballando nunha empresa de artículos promocionais para o sector de alimentación. E que nos vas ensinar? Pois hoxe vou ensinar o Flomar porque é sábado, e o típico do sábado é ir ao Flomar, que ven sendo como sería en Galicia, pois ir ao rastro. É un mercadillo no que podemos atopar pois todo tipo de cousas, dende roupa, de primeira a segunda mano, cachivaches varios, alimentación, fruta, doner kebab, que non pode faltar en ningún lugar de Alemania, crepes, creo que tamén hai xeados, que é o que máis me gusta. Haberá que topar algún, entón. Por suposto. Pois esa é unha das zonas favoritas de miñas do Flomar, porque é onde están as bicis, e as bicis son moi importantes en Düsseldorf, no verán, para poder desplazarte pola cidade. Ti tes bici? Sí, eu teño bici, eu traballo todos os días en bici, fagome 15 kilómetros todos os días. Caramba. A miña bici merqueina aquí. É unha bici, bueno, baratiña, pero Baratiña canto é? a miña foi de 40 euros. Porque a túa é de segunda man. A miña é de segunda, a terceira non sei xa en que manda. Bienvenidos al Düsseldorf. Achtzehn rannte ich in Düsseldorf rum, war Sänger in einer Rock'n'Roll-Band. Meine Mutter nahm mir das immer krumm, ich soll was Seriöses werden. Ya, español, ¿ya? Sí, habla un poco con ellos. No Flomar podemos atopar, ademais de xente que vende cousas de forma profesional, como os fruteiros, os das bicicletas, tamén atopamos xente normal. Un día decidiron que non teñen sitio suficiente no fallado e din todo fora a Cuts. Ela di que sí que a primeira hora vendeu bastante, pero que agora está un pouco a cousa relaxada. Eso sí, espera que ao longo da mañán, cando os prezos vais baixando, vai a volver a vender máis cousas. Van baixando os prezos ao longo do Sí, porque logo xa tes máis ganas de deshacerte das cousas, senón imagina que tes que volver con todo isto para casa. O alemán gustalle ter os cartos na agarrada. Imos entrar agora na parte de antigüedades, o Flommark. Estivemos vendo cousas baratas, pero aquí tamén podemos atopar bolsos de Louis Vuitton. Dixéronos que isto cuesta 270 euros. Tamén temos a bolsa de viaxe de 520, creo que dixo. E din que isto é original dos años 70. Eso foi o que dixo a señora. Que facemos? Merquemos un xeado? Pois sí, vamos tomar un xeado porque xa vai facendo calor.
Os alemanes gustaches moito tomar helado, sobre todo helado artesano, ademais o chegado aquí é moi barato. Sí. Podeche costar un cucurucho con 2 bolas 2 euros. Agora imos a Xapón, non? A Xapón? Sí. A ver como é. Iria, por que hai tantos xaponeses en Düsseldorf? Pois polo que teño entendido, parece ser que despois da Segunda Guerra Mundial quedaron un pouco sen materias primas en Xapón, pois viñeron aquí un pouco a aprender as técnicas da industria, a recoller materias primas, e pouco a pouco foron se instalando industrias xaponesas. Se entramos a ver que o que atopamos. Vale. Aló. Buongiorno. Buongiorno. Que o que temos aquí? Que está cociñando? Pois este señor está cocinando unha cousa que se chama as boliñas do amor. Boliñas do amor? Sí. Love balls. Love balls. Son festeiros, eh? Sí, sí. フェスティアパニシェフェスティアパニシェ大丈夫ですかボスティアス Ahí está.ボスティアス Perfecto. Polvo, sí, ten polvo, sensible. Bueno, unha cosa que acaba de decir este señor é que estos son boliñas do amor e chamanse boliñas do amor porque o amor ten que ser redondo, non pode ter ninguna esquina. Dile, I love you. I love you. Buonasera. Tschüss. Schönes Wochenende. Danke gleichfalls. Everything with love. Sehr gut. How do you say thank you in Japanese? Thank you very much. Arigato. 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 Buonasera. Bueno, pois xa imos probar as boliñas japonesas do amor. Enseguida imos para o xardín xaponés. Ah, imos ver un xardín xaponés. Tamén hai xardín xaponés. Aquí hai todo xaponés. Madre mía. Pues veña, a ver como está eso. Agora traio-vos ao xardín xaponés, que tamén é unha casa da cultura xaponesa, na que hai escola, gardería, biblioteca, tamén dan moitos cursos, faise a ceremonia do té. Sí, é moi bonito. O que máis me gusta de vivir en Düsseldorf é que unha vez que superas as dificultades iniciais do idioma, adaptarte ás diferencias culturais, que aínda que parece que é un país que está cerca, as diferencias son bastante grandes, pois unha vez que superas todo eso, a verdade é que é unha vida bastante cómoda. Entón, ao final ves que o teu esforzo mereceu a pena. E que é o que máis che gusta do carácter dos alemáns? O que máis me gusta é que son bastante educados en xeral, son bastante amables, sempre se necesitas axuda pola rúa, sempre vai haber alguén que se te ofreza, sobre todo ao principio, cando non sabes onde está unha dirección ou non sabes facer algo, podes atopar xente que te axude. Hai moita xente que coñece Galicia porque hai moita xente que fixo o Camino de Santiago, incluso varias veces. Eu teño amigos que iban aquí, alemáns, que fixeron o Camino de Santiago varias veces. Gustalles moito andar. Tes pensado quedar por aquí moito tempo? Pois non sei, en principio uns anos sí que me quedarei, por lo menos hasta que domine o idioma, e logo xa veremos. Sí que sei que non quero quedar aquí para sempre, pero uns anos sí que quedarei. Non podo marchar sen antes saludar a miña familia, os meus amigos, os meus pais, o meu irmán e, sobre todo, a miña avoa. Moi ben, pois nada, que disfrutes no cumpleaños e gracias por levarnos a ver o mundo xaponés de Düsseldorf. Vale, igualmente un placer. Veña, pois ata sempre. Chao. Chao. A industria dos videoxogos está aumentando moito en Alemaña nos últimos tempos. Para traballar neste mundo veu Alfonso ata Düsseldorf hai xa 2 anos. El amosarános o seu traballo e levarános ata o porto de Düsseldorf, un dos lugares máis importantes da cidade. Hey, ¿qué tal? Buenos días, Alfonso. Buenos días. ¿Cómo estás? Andamos ben, empezando o día xa. Eu son de Lugo cidade. En Düsseldorf estou traballando como tester ou probador de videoxogos. O sea, que isto é unha empresa que fai videoxogos. Correcto. Nos ensinas un pouco como é o proceso? Claro, vai por gustar, veña. Pois estaba pensando empezar na habitación de arte, que é onde se inicia a creación do xogo. Entón, Alfonso, que é o que se fai aquí? Pois aquí é onde se diseña o xogo, no que é a parte artística.
O sea, a idea inicial, aquí pasase a papel para que logo os codes podan pues, facelo a realidade no xogo. Basicamente es que temos na industria dous tipos de xogos distintos. Están os xogos que ti coñecerás de que compras na consola, vas para a túa casa e ali xa tes o produto acabado. No noso caso, é máis ben como un servicio, está todo o tempo funcionando, está moi novo contido, está a añadir, a veces na mesma semana diferente contido. Pero iso como se fai? A través de internet? Fais a través de internet, o xogo é un xogo online. Esta é a habitación dos coders, ou dos programadores, aquí donde o arte que vimos antes, os bocetos, añádese no xogo, onde se faz realidade. Os lápices convertense en bits. Hey people. Donuts. Sorry. Hello guys. Donuts. ¿Están de festa aquí o qué? Máis ou menos. Sorry, we're busy currently. Que pasa, entón este é o teu lugar de traballo? Sí, aquí é onde facemos o testeo, o QA, Quality Assurance, é onde despois de que os codes fagan o seu traballo, implementen novos cambios no xogo, pois é onde facemos as probas finales, para asegurarnos de que logo a xente que xoga o xogo pois non encontra ningún error ou ninguna complicación nele. O sea que, Alfonso, o vosso traballo aquí é xogar os xogos. Pois sí, basicamente iso é. Sempre hai moi bo ambiente e sempre hai moita camaradería. Ten en conta, pasamos moitas horas nesta habitación frente aos ordenadores e... That is my gun! You have yours, come on. It's broken. Hello, mommy, I'm working. This is a serious job. Yes. It is very serious business. This doesn't happen every day. Isto non pasa todos os días, pero regularmente sí. Pois agora imos ir para a zona do Porto. Vou vos ensinar unha parte moi importante da cidade. Vale. Pois agora estamos na zona do Porto. Esta era unha zona que era moi importante no seu día, xa que a economía desta zona de Alemania estaba moi basada en industria pesada maiormente. Aquí o que era do Rin para arriba, para baixo, todo o tempo entre Colonia e Düsseldorf movíanse moitas tuberías, sobre todo o que é siderurxia. Agora que maiormente o que encontrase moitas compañías de publicidade, compañías de marketing. Isto é unha zona moi cara, é unha zona VIP. Se vives aquí, podes presumir diso. Está cambiando continuamente, adaptándose máis a compañías grandes, a vivendas caras. Aquí tiñen as oficinas a CNN, por exemplo. Ah, sí? Porque te fagas unha idea, empresas grandes. É porque está tan vacío todo? É festivo, mañá, moita xente pois colla o ponte o Benres, como é o meu caso. Pois aquí temos 3 edificios que eu quería ensinarvos, porque están diseñados por Frank Gehry, que probablemente o coñeceréis porque o que diseñou o Guggenheim de Bilbao. O sea, como é o traballo en Alemania? Se comparas España con Alemania, eu diría non é que a vida sexa fácil aquí porque non é en ninguna parte. Eu penso que é algo máis xusta. Os salarios son... Na Alemania non teñen un salario mínimo, pero como hai pouco paro, saben que se non che van a pagar unha cantidad decente, ti vas decir que non, porque igual en unha semana ou dous encontrarás outra cousa. Se te esforzas, vas ter máis oportunidades. Obviamente nada está garantizado nunca en ningún mercado laboral, pero sí que aquí tes máis oportunidades. Pois estaba pensando que podíamos ir ao centro, uns amigos meus están esperando ali, así que podemos tomar unha albiar. Ah, moi ben. Eso, un poquinho de festa, non? Sí, faltaría máis. Pois veña, vamos para. Veña. Vielleicht kommen wir uns ja danach treffen, wenn du Lust hast. Ich kannte mal ein Mädchen, das hieß Brigitte. Sie ist meine absolute Lieblingsinsel. So voll die Braut, sieht so goldig aus. Und jeder andere Typ verfolgt sie auch. Sie weiß ganz genau, wie sie mit den Reizen spielt. Sie steht auf Piercing, sie hat ihren eigenen Stil. Sie ist eine Wahnsinnsbraut. Und das Beste an der Sache ist, sie mag mich auch. Sie hat braun gebrannte Haut, Augenfarbe blau. Bueno, aquí sí que hai ambiente, Moito, aquí na Stad hai ambiente sempre, a todas horas. Estives por aquí un día, un martes a 1 da mañá e vas ver a moita xente que está fora, que está tomando súas cervezas, falando, pues como ves agora, por exemplo. Hey, hey. Roña, David, Carlos. Okay. Estos son os meus mellores amigos de aquí da cidade. Que somos 3 alemáns? No, aquí Carlos é de Valencia. Él es de Düsseldorf. Sí. ¿Qué tal por aquí, entonces, viviendo en Düsseldorf? Pues al principio es un poco extraño porque se echa en falta un poco lo que es el sol, pero una vez te acostumbras y tal, pues la gente en realidad
Aunque se pueda decir mucho que los alemanes son fríos y eso, en realidad son muy amables, son muy majos en general. ¿Sí? Es decir, no me costó mucho tampoco hacerme con un grupito de amigos aquí y empezar a moverme, etcétera, etcétera. And what about the party life in Düsseldorf? Work hard, party hard. We can party. Yeah? We can party. You can? Yeah. All night long. Oh, yeah. Alfonso, que sigas disfrutando da cidade. Bueno, igualmente, ha sido moi bo practicar o galego un pouco, así que os vai moi ben e seguid disfrutando da cidade. Saúde, chao. Veña, cuidaros. Alicia ten 27 anos e é da Coruña. Leva case 2 en Düsseldorf traballando no ámbito do turismo e está moi contenta coa súa vida aquí. Hoxe vamos con ela a dar un paseo pola beira do río e remataremos nun dos sitios icónicos da cidade, as escaleiras da Burgsplatz. Alicia. Hola. Hola, Alicia, bons días. Bos días, que tal? Como estás? Moi ben, por aquí no traballo. Pois mira, eu son da Coruña, levo casi 3 anos en Düsseldorf, estudiei turismo, por eso traballo nun hotel, como podedes ver, e dedícome a reservas do hotel. É dicir, a reservas individuais, de grupos. Estiven antes en Karlsruhe por a universidade e tamén estuve en Berlín. En Berlín estuve tamén traballando nun hotel, en NH, cas prácticas da carreira. Aquí no hotel temos un ambiente moi bo, todo xente xoven, con moitas ganas e moita forza, e a verdade a cidade axuda moito. Sí. Que vou coller as miñas cousas e xa vamos, eh? Agora. Vale, entón, a onde chegamos? Acabamos de chegar á Torre da Televisión. Construíse no ano 79, é un das torres máis altas que temos en Düsseldorf. Arriba encontrase un bar e tamén un restaurante. Desde ali podes ver toda a cidade de Düsseldorf. Imos dar unha voltiña por arriba. O ascensor tardará entre 10 e 15 segundos en chegar arriba. Sí. Ves, aquí está onde imos subir. Este é o panorama, onde está o bar, e aquí arriba está o restaurante. E por aí arriba temos os metros que imos... Sí. Só te a primeira parada no 168. Carai, bueno, foi suaviño. Pois xa chegamos. Bueno, xa chegamos arriba. Pois por aquí podemos ver todo o que é a zona do porto, onde chegan os barcos. Tamén podemos ver o que chamamos as praias de Düsseldorf, si vimos tomalos ahora aquí. Temos area, non podemos pedir nada máis. Temos de todo. O que máis me gusta é toda a zona do río. Sí. E tamén que é moi intercultural. Que ninguén te mira mal por ser estranxeiro, ninguén protesta porque non fales alemán. A xente é moi aberta. Esta é toda a zona do Bergkasse. Por aquí temos moitas industrias naquela parte dali. E por aquí a zona máis cara de Düsseldorf, por así decirlo. Onde vive toda a xente con diñeiro. Que bueno, diñeiro en xeral parece que hai bastante en Düsseldorf. Bueno, e por toda a industria que temos, crea moito empleo e tes moitas facilidades para vivir. E tamén o que é o nivel de vida de dicir vou facer a compra ou teño un piso non é tan caro. Por 350 vivo nun piso con 2 habitacións, cociña, baño... Carai. Estupendamente no centro. Pero é bárbaro. Sí. Pois aquí empezamos vendo o edificio do Parlamento aquí en baixo de Düsseldorf, facendo esferas. Sí. E seguimos esta toda a beira do río, por onde tamén está toda a cidade bella. Por aí en baixo, como podemos ver agora, están facendo un festival. Aquí cada fin de semana encontrámonos algo nesta zona do río sempre. E por ali en baixo é toda a zona do Casamate, que é onde están todos os bares. Se queredes podemos acercarnos aí en baixo. Vamos coller o ascensor outra vez. Und ein bisschen noch schön sein. Sag die Welt zu dem Mann. Hey, Schatzi, was wollen wir mehr? Reich sein, in dem anderen, weil ist Fußballverteiler und wär gern Millionär. Und irgendwann haben sie das nicht gesehen. Es hatte 60 Watt. Seitdem zünden sie jeden Sonntag eine Kerze in der Küche. Onde estamos agora, Alicia? Bueno, como vedes estamos na beira do río. Aquí comeza o pequeno paseo de Düsseldorf. E hoxe, bueno, cunha pequena festa que temos aquí
montada desde onte pola tarde. É unha zona típica onde ves que a xente ven tomar o sol, xogar as cartas, beber. No verán non encontras sitio onde poner a toalla para poder sentarte. Sodes parrandeiros, Somos. Pa que logo falen dos españois. Os alemáns tamén teñen a marcha no corpo. Pa que logo falen dos galegos tamén. Tamén. Que temos aquí, Alicia? Pois como vedes, este é o símbolo da cidade. Son as típicas volteretas laterais que fan os nenos. De feito, fan competicións. O primeiro que chega ao final facendo volteretas laterais gana. Pero que é eso de que é o símbolo da cidade? Si, fai moitos anos, no 1288, ganou Düsseldorf unha batalla e os nenos celebraron a batalla salindo ás rúas e facendo voltereta lateral. De feito, moitas escolas da zona fan competicións. Sí. E o millor neno ven aquí a Düsseldorf, o Porto ou a beira do río a competir con outros nenos para ver quen é o gañador. E facemos unha carreira, ti máis eu? Non, eu non pago, pero si queres, xa sabes. Se ti o primeiro. Se o primeiro galego que faga voltereta lateral. Aí está, esto xa me emociona. Contanos, Alicia, onde estamos agora? Pois agora estamos no meu lugar favorito, ¿Sí? As escaleiras. Estas son as Spanish Treppe, aquí onde todos os españois e tamén os galegos tomamos as nosas cerveciñas ao sol. Que tal? Hola. Que paseíto? Sí. Que tal, guapa? O plan do domingo. Sí. Pouco de sol e as escaleiras. E a parte de españoles, temos un alemán. Hola. Bueno. Se falamos galego, entendedes? Sí. Non din que as cidades alemanas non son así de moita festa? Ay, no. Yo creo que la gente tiene un poquito de... O sea, desconoce ese lado. Pienso que tiene muchísimo más aguante que los españoles. Düsseldorf tiene de todo. Que, bueno, tiene mucha fiesta. Cada día de la semana y si hace buen tiempo, bueno, sale puta madre. Haberá máis galegos por aquí? Podemos mirar, se A ver, queredes. busca a ver se atopas algún máis que coñezas. Por esta parte eu creo que son solo alemáns. Ah, pero mira, ali está Miguel, outro galego máis aquí en Düsseldorf. Que tal, canto tempo? Moi ben, eu son Miguel e son de Ourense. Eu, José Manuel, de Ourense tamén. E que facedes aquí en Düsseldorf? Pois estaba traballando aquí e agora, bueno, pues estamos empezando outra vez a buscar traballo desde aquí. Sí. De ti? Ya, igual, o que pasa que eu son fillo de emigrantes españoles que viñeron aquí na súa época e agora estou aquí traballando tamén. E que tal a cidade? Preciosa. Eu personalmente me gusta moito, sí. Sí, pequeniña, se parece un pouquiño a noso Ourense. Casi, ¿no? exacto. La zona bella, a mí me gusta mucho. E ata con playas fluviais, como en Ourense. Sí, bueno, exactamente. Como Oira. O que nos echábamos playas, sí. Pues venga, vamos para sí. E nos volveremos, porque a cidade promete. Xa sabedes, aquí estaremos. Moi ben, pois veña, ata sempre. Ata sempre. Chao. Bienvenidos a Düsseldorf. Pois vamos 4 ou 5. Bueno, é o que faga falta, a cousa é controlar. Pois veña, Pros. Galegos do mundo. Tiña aquí o meu coche aparcado. Se querede, montamos He trabajado con gallegos, no he estado con gallegos, Es muy diferente. Estiveches tú. Galegos no mundo, benvidos a Düsseldorf.